mamá de Laura e Lucía. Está aquí o papá escondido aquí detrás. E imos contar un conto que seguro que coñecedes todos, que se titula A que sabe a lúa. Imolo facer con luz negra, así tan chulo, e a ver se vos gusta, vale? Venga, vamos a empezar. Había moito tempo que os animais se preguntaban a que sabía a lúa. Era doce ou salgada? Os animais estirábanse para intentar coller a lúa, pero ninguén era capaz. Un día, a tartaruga decidiu subir a montaña máis alta e así poder chegar á lúa. Ai, estírome, pero non son capaz de coller a lúa. Vou pedirlle axuda a un animal moi grande. Elefante! Elefante! Axudademe a chamar por elefante. ¡Elefante! ¡Elefante! Chegou o elefante, subeu por encima da concha da tartaruga, pero non foi capaz de chegarlle á lúa. A lúa pensou que era un xogo e cando viu o elefante se chegaba alonxouse un pouco. O elefante non foi capaz de chegarlle á lúa, pero dixo, teño unha idea. Chamarei un animal que ten un pescozo super longo e el seguro que lle chegará á lúa. Xirafa! ¡Jirafa! Sube encima, miña! Estira o teu pescozo longo, a ver si eres capaz de chegarlle á lúa. A xirafa subeu por encima da tartaruga, por encima do elefante, estirou o seu longo pescozo, pero non foi capaz de chegarlle á lúa. A lúa, ao ver a xirafa co pescozo tan estirado, alonxouse un pouquiño máis. Necesitamos axuda de outro animal. Un animal grande con rayas negras. ¡Cebra! Pediremoslle axuda a... A xirafa dixo, Cebra, sube encima do meu lombo, a ver se lle podemos chegar á lúa. A cebra subeu por encima da tartaruga, do elefante, da xirafa, estirouse, pero non foi capaz de chegarlle á lúa. A lúa, ao vela, volveu subir outro pouquiño máis. Necesitamos a axuda dun animal forte, o rei da selva, que co seu ruxido se estire moito e sexa capaz de chegarlle á lúa. León! Sube encima do meu lombo, a ver se así somos capaces de chegarlle á lúa. O león subeu encima da tartaruga, do elefante, da xirafa, da cebra, estirouse moito, ruxiu, pero non foi capaz de chegarlle á lúa. Tampouco esta vez conseguiron tocar a lúa. Entonces pedironlle axuda a outro animal, un pouco máis pequeno, porque xa faltaba pouco para chegar á lúa. Zorro. E chamaron Zorro. o raposo. Raposo. Sube encima do meu lombo, dixo o león, a ver se lle damos chegado á lúa. E o raposo subeu por encima da tartaruga, do elefante, da xirafa, da cebra, do león, estirou a súa cabeza, pero non foi capaz de chegarlle á lúa, xa faltaba pouquiño. Cando a lúa veu o raposo, volveu subir outro pouquiño. Entonces chamaron a un animal Mono. que sea moi áxil, Mono. moi áxil na selva. ¡Mono! Mono capaz de escalar. Mono. Sube encima do lombo do raposo, a ver se eres capaz de chegarlle á lúa. O mono subeu, trepou por todos e dixo: casi podo cheirala. Xa cheiro. Necesitamos a axuda de un animal moi pequeniño. Entonces, un animal pequeniño que poida tocar a lúa. ¡Rato! Chamaron o ratón. O ratón subeu por encima da tartaruga, do elefante, da xirafa, da cebra, do león, do mono. E a lúa dixo: Un animal tan pequeno nunca me poderá coller. Non me vou nin mover. Pero Así o rato estirouse e mordeulle un cachiño que lle soubo a queixo.
e doulle un trociño a cada animal. Colleu un trociño de... O rato mordeu un trociño de lúa que lle soupo a queixo e doulle un trociño ao mono que lle soupo a plátano. Doulle un trociño raposo que lle soupo a carne. Doulle un trociño ao león que lle soupo a chuletón. Doulle un trociño a cebra que lle soupo a erva. Doulle un trociño a xirafa que lle soupo a folliñas das árbores. Doulle un trociño ao elefante que lle soupo a erva tamén. E doulle un trociño a tartaruga que lle soupo a... Que comen as tartarugas? Insectos, caracoles. Que comen? Lechugas. Lechugas, que lle soupo a lechugas. No que non E sabe. así, Xa non sabe, non lo sabía. a lúa soupolle o que máis lle gusta. E colorín colorado, este conto está Terminado. terminado. E agora podemos encender as luces. E temos unha canción. Unha canción que me vai a vir a axudar a bailar Laura. Sí, Laura. Vas me axudar. E ti, Lucy? Así, bailámosla todos, que é moi fácil. Todos los animales la luna quieren probar, se estiran e intentan coger, pero se echa para atrás. Se estiran e intentan cogerla, pero se echa para atrás. ¿A qué sabrá? ¿A qué sabrá? ¿A qué sabrá la luna? ¿A qué sabrá? ¿A qué sabrá? ¿A qué sabrá? ¿A qué sabrá la luna? ¿A qué sabrá? Todos los animales la luna quieren probar. Ella se queda parada y un gran mordisco le dan. Ella se queda parada y un gran mordisco le dan. ¿A qué sabrá? ¿A qué sabrá? ¿A qué sabrá la luna? ¿A qué sabrá? ¿A qué sabrá? ¿A qué sabrá? ¿A qué sabrá la luna? ¿A qué sabrá? Todos los animales la luna quieren probar, se estiran e intentan cogerla, pero se echan para atrás. Se estiran e intentan cogerla, pero se echa para atrás. ¿A qué sabrá? ¿A qué sabrá? ¿A qué sabrá la luna? ¿A qué sabrá? ¿A qué sabrá? ¿A qué sabrá? ¿A qué sabrá la luna? ¿A qué sabrá? Todos los animales la quieren